destinamos preto de 174.000 euros para os concellos de Gondomar e Campo Lameiro. No caso de Gondomar, para que impulse un novo investimento, 93.000 euros para que realice a reforma do cruce da Avenida Conde de Gondomar coa Rúa Emigrante, e no caso de Campo Lameiro, 81.000 euros, que serán para facer fronte ao pagamento de diversos servicios municipais, como pode ser o canon de tratamento de residuos domésticos, o desbroce e a limpeza da parroquia de Arfragas, a xestión do ximnasio municipal ou o desbroce e podado de vegetación, mantemento de superficies e retirada de residuos na ruta dos Meneses, a senda dos pescadores e da vía Mariana. Un plan, o de obras e servicios, que está o Mar Provincia, que está dotado con 48,2 millóns de euros e onde levamos mobilizados xa máis de 41. Pasamos ahora páxina e falamos dun proxecto como é o que ten que ver con Santa Clara, convento de Santa Clara, porque hoxe aprobamos o expediente de contratación mediante procedimento aberto do Servicio de Excavación Arqueolóxica do convento de Santa Clara por un importe de 386.000 euros. E como saben, porque así xa o trasladou en algunha vez o vicepresidente Rafa Domínguez, isto trátase dun proxecto arqueolóxico completo que é preciso poñer en marcha para proceder á rehabilitación integral do convento de Santa Clara. E aquí é un proxecto que comprende diversas fases, digamos que 3 fases. Unha nesta primeira, que no momento no que lle comunicaremos á empresa adxudicataria, pois ten un tempo de 15 días para remitirnos o proxecto de excavación arqueolóxica. Logo, a segunda fase, que sería a realización e execución desos traballos arqueolóxicos, e logo unha última fase que é a de redactar e remitir os informes e a memoria da actuación. Xa digo, nós aquí seguimos a traballar sen descanso para que a rehabilitación integral de Santa Clara pois sexa unha realidade canto antes e que se convirta nun lugar para desfrute do conxunto da cidadanía da cidade de Pontevedra e tamén da provincia, porque Santa Clara, a súa rehabilitación é un proxecto estratégico e clave para o conxunto da provincia de Pontevedra. E rematamos agora os asuntos da Xunta de Goberno co que se refire ás estradas provinciais, porque hoxe aprobamos a adxudicación dos contratos dos lotes do Acordo Marco de Obras de Conservación de Firmes na rede viaria da Diputación, que ascende a máis de 4,4 millóns de euros. Trátase, en total, de 6 lotes para dar servicio a todas as estradas que hai en todos os concellos da provincia, co que, en liñas xerais, vamos a afrontar obras de reparación e mantemento e sempre encamiñadas a mellorar a seguridade viaria das mesmas. E o detalle, a través do lote 1, cun investimento de preto de 650.000 euros, imos acometer melloras nas estradas provinciais dos concellos de Vila de Cruces, Agolada, Lalín, Rodeiro e Dozón. Lote 2, 873.000 euros. E aquí vanse a beneficiar as estradas dos concellos de Silleda, a Estrada, Forcarei, Caldas de Reis e Cuntis. Lote 3, dotado con máis de 636.000 euros, melloraranse estradas provinciais en Barro, Poio, Caldas de Reis, Portas, Cambados, Ogrove, Sanxenxo, Meaño, Meis, Ribadumia, Vilagarcía de Arousa, Vilanova de Arousa e Illa de Arousa. Lote 4, máis de 873.000 euros, que abrangue os concellos de Pontevedra, Vilaboa, Alama, Cerdedo Cotobade, Poio, Cangas, Moaña, Bueu, Redondela, Moraña e Campo Lameiro. Lote número 5, con 724.000 euros, Ponteareas, Salvaterra de Miño, As Neves, Mondariz, A Cañiza e Covelo. E, finalmente, lote número 6, dotado con preto de 685.000 euros, donde se beneficiarán as estradas provinciais dos concellos de Vigo, Baiona, Gondomar, Salceda de Caselas, Redondela, Tui, Gondomar, Tui, Tomiño e o Rosa. Así que unha semana máis estamos dando conta de recursos para a mellora das estradas provinciais, vías que son fundamentais na vertebración do noso territorio, da nosa provincia. E o noso obxectivo
garantir que esos 1.700 kilómetros que é a extensión que ten a rede viaria provincial, pois estén en condicións axeitadas en termos de seguridade e avanzar así tamén na mellora de calidade de vida da nosa veciñanza.